Ola, chámome Leticia e veño presentarvos Polingra Recuncho da Lingua. Esta plataforma pretende facilitar a difusión do galego non só nas aulas, senón tamén en outros ámbitos da nosa vida. Para iso, utilizaremos dúas plataformas. En primeiro lugar, o YouTube, destinado sobre todo a presentar actividades que sexan útiles para o profesorado de colexios e que poidan resultar atractivas para os alumnos, ademais de incentivalos a utilizar a lingua nas aulas. Utilizaremos tamén o Instagram. Aquí a función é diferente. A través do Instagram difundiremos imaxes como as que circulan normalmente polas redes, solo que acostuman a facelo en outros idiomas, e tamén difundiremos cancións infantís que permitan aos nenos obter recursos para xogar en galego, incluso tamén fora das horas lectivas. Se esta temática che interesa, non esquezas clicar na campa de abaixo para seguir e obter toda a información actualizada das nosas actividades nas redes.